Las 12 de Manzaneda volvieron a clase después de 6 días de folga. Protestaban por la decisión de la Consellería de suprimir el servicio de cocina do comedor y sustituirlo por un servicio de catering. O Concello de Manzaneda quiso optar a gestión de la cocina do comedor escolar contratando un cociñeiro o una cociñeira. A Xunta de Galicia comprometeuse a aportar o Concello 2,85 euros por neno que comera no colegio e día, con un total de 11.500 euros anuais, un 14% menos que o que se lle ofreceu o catering de Ser Unión. Sin embargo, ainda así, o Concello de Manzaneda estaba dispuesto a llevar adiante o comedor escolar apoyado pola AMPA, que poría a diferencia no prezo. O que no se entiende es por qué la Xunta de Galicia ofrece un precio mayor a una empresa privada de lo que ella ofrece a propia administración. Está claro que el interés de la Xunta estaba en obtener a concesión y no en que o prestara o concello. A municipalización de este servicio conseguiría ofrecer un servicio de calidad, xerar un puesto de trabajo y, además, garantía a utilización de los productos de la zona. A AMPA rexeitou dende o principio que o menú dos seus fillos e fillas fose suministrado por unha empresa que en este caso trasladaba a comida para os rapaces e rapazas dende Porriño a Manzaneda. Non é preciso ser moi suspicaz para advertir que este modelo de concesión administrativa busca unha doble vía de precarización do emprego no ámbito da administración pública. Por un lado, a administración recurre as pocas rigurosas modalidades de contratación temporal y, por otro lado, utiliza de forma excesiva a gestión indirecta. A externalización de los servicios contribuye a reducir a seguridad, a estabilidad y a las garantías de los trabajadores y trabajadoras. O trabajo prestado en régimen de dependencia perde, no se traspase desde el ámbito público o privado, garantías básicas que contribuyen a asegurar a calidad, tornando o trabajo precario e inseguro. A vixencia das relacións de traballo do personal ou servicio da empresa concesionaria deixa de estar suxeta exclusivamente ás vicisitudes do desenvolvemento do servicio para vincularse tamén ás que podan afectar a relación entre o empregador e a administración. A finalización da concesión pasa a convertirse así nun motivo para a extinción dos contratos, inda que o servicio sexa, por definición, necesario socialmente e deba ser prestado sin solución de continuidade pola propia administración u outro suxeto pasivo. A presunta imposibilidade de garantizar o emprego máis alá do plazo de vixencia da concesión deben na celebración de contratos de traballo de duración determinada, pese a que esas tareas deberían de estar cubertas de forma permanente con plazas ben de funcionarios ou, en todo caso, mediante contratos de traballo por tempo indefinido. Mediante a privatización dun servicio público é posible transformar postos originalmente permanentes en temporales, que é o que fai a Xunta de Galicia. E, ademais, tamén é posible justificar a desaparición por causas alleas ao desenvolvemento das actividades que realiza a concesionaria. Unha concesionaria creada para satisfacer as necesidades da administración, debe ofrecer a esta o servicio nunhas condicións que sexan máis proveitosas que recurrir a outra empresa concesionaria ou que realizar o servicio pola propia administración. Consecuencia disto é a devaluación das condicións de traballo do persoal e, polo tanto, tamén as condicións do servicio. En resumen, a concesión administrativa garante, sobre todo, 4 cousas. Traballadores máis precarios, cadros de persoal máis reducidos, unha peor prestación de servicio e un deterioro da calidade do mesmo, como vemos efectivamente no catering de Ser Unión. Polo tanto, o meu apoio á iniciativa do BNG. Muchas gracias. Grupo Parlamentario de...